Pois tamén o BNG quixo hoxe facer unha valoración das partidas que os orzamentos xerais do Estado destinan a Santiago. O voceiro do BNG no Congreso, Francisco Jorquera, condicionou o seu apoio ás contas na introdución de certas melloras relacionadas ca subida de impostos, pero tamén en que se incrementen as partidas para as infraestructuras viarias e ferroviarias de Compostela e comarca. A reforma fiscal é a principal eiva que o BNG lle ve os orzamentos do Estado para 2010, pero tamén hai outras as que os nacionalistas van responder con emendas. Os nacionalistas non entenden que as contas destinen só 10.000 euros a variante de Ordes e ningún peso a do Milladoiro, pero aínda é máis grave o caso da estación intermodal. Se para unha variante 10.000 euros non é nada, para unha estación intermodal non sei se isto dá para pintar un plano, pero pouco máis para ese proxecto, non? Entón, esa é unha infraestructura crucial non só para Compostela, sino para o que implica toda a comarca e tamén para todo o país. O BNG tamén se amosou moi crítico ca partida para a nova estación depuradora de augas residuais, 6,5 millóns de euros fronte aos 15 millóns inicialmente previstos. Para os nacionalistas isto pode obrigar a construir unha edar de menor calidade. A reducción probable dos investimentos nesa infraestructura vai a crear unha estación depuradora de menor calidade e, polo tanto, con un impacto medioambiental superior ao que estaba previsto. Así as cousas, o deputado Francisco Jorquera invitou o goberno a modificar estas partidas para que o BNG poida apoiar os orzamentos. Iso sí, para que o bloque lle dea o seu voto ás contas tamén terá que renunciar á suba do IBE. Por iso, recoñeceu Jorquera, os nacionalistas galegos están máis cerca de votar en contra que a favor do proxecto.